Hoxe celebrouse o segundo cribado poboacional no Carballiño en menos de 10 días. Ante a evolución crecente de casos, convocáronse 2000 veciños da vila e tamén de Maside e Punxín para facer as PCR. Noelia Rodríguez será a próxima alcaldesa socialista de Ribadavia. O próximo 23 de febreiro celebrarase o pleno extraordinario que aprobará a moción de censura. A Xunta destina máis de 73.000 euros para o arranxo de infraestructuras rurais no concello de Castrelo de Miño. Ola, que tal? Moi boa noite a todos. Hoxe celebrouse o segundo cribado poboacional en menos de 10 días no Carballiño. Ante a tendencia crecente dos casos de coronavirus, convocáronse 2000 veciños, tanto da vila do Carballiño como dos concellos de Maside e de Punxín, para realizar as probas PCR. Bueno, estamos hoxe de novo aquí no pabillón Paco Chao do Carballiño. Este é o segundo cribado que se realiza en 10 días aproximadamente, no que están convocados outros 2000 veciños, neste caso do Carballiño, Maside e Punxín. Bueno, dada a incidencia que hai en aumento nestes últimos días, pois que están un pouco en contra dos datos que damos á provincia, con descenso pois bastante notable. Estamos hoxe pois ca coordinadora de cribado que está aquí hoxe no Carballiño, para falarnos un pouco de cal é a motivación de volver a estar hoxe aquí facendo estas probas. Que tal, Ana? Contanos, pois cal é precisamente esa motivación de volver a vernos outra vez aquí? Bueno, pois parece ser que a comarca do Carballiño sigue subindo, non descende ao mesmo ritmo que o resto da provincia, co cal viñemos a facer outro cribado para ver se tratamos de localizar a persoas asintomáticas que sigan a espallar o virus e a seguir contaxiando pois na comarca. Esta vez collemos algún pobo máis, vale, ao rededor da comarca para que podan asistir. A asistencia, a porcentaxe de asistencia do anterior cribado tamén non foi todo o bo que queríamos e que esperábamos, co cal repetimos para ver se en esta ocasión podemos atopar esos asintomáticos que están circulando co virus pola vila. O cribado transcorreuse en incidencias con persoal da Policía Local, do Grupo Municipal de Emerxencias e de Protección Civil, que garantían que non se producisen aglomeracións. Os resultados, o tratarse de probas PCR para todos os convocados, non se obterán ata a xornada de mañá. A principal finalidade destes cribados é a de detectar as persoas asintomáticas e a de facer unha avaliación aleatoria de como se atopa o municipio. Quixemos tamén falar cos convocados. Para moitos deles é a súa primeira proba, outros a segunda e algúns incluso veteranos. O sentimento xeral era o de tranquilidade e tamén fixeron fincapé na importancia de facer esta proba polo ben de todos. Esta é a primeira vez que te realizas un test deste tipo, que acudes a un cribado? De cribado, sí, é a primeira vez, pero o análisis non, xa é a segunda vez que me o fan. E bueno, non sei, vendo que xa tes un pouco de experiencia, contanos cal é un pouco esa sensación desa proba, algúns din que incomodidade. A ver, é algo molesto, pero bueno, tampouco. Hai probas peores. Bueno, isto lévase ben, é polo bien da saúde de todos, entonces deberían de asistir, que acuda a xente, que é moi importante. Ademais, unha cousa que todo o mundo comenta, fánola gratis, é pola saúde de todos, acudide, por favor. Bueno, contanos, esta é a primeira vez que te realizas unha proba deste tipo, PCR, ou que acudes a un cribado? A un cribado, sí, a unha PCR non. Ya llevo unas poquitas. E bueno, contanos cal é a sensación pois que che dan este tipo de probas. Hai xente que di que son incómodas, algúns sí que lles doen. Sí, bueno, algo incómodo es, por ejemplo, la chica que me atendió a mí, pues muy bien, casi no sentí nada, va. A comarca do Carballiño volve a baixar o número de casos activos de coronavirus, hoxe ata os 163. Engadimos un concello máis libre de coronavirus, Piñor, que se suma aos concellos de Beariz e Oirixo sen casos de COVID-19. A vila do Carballiño baixa hoxe tamén, lixeiramente, ata os 102 casos activos. A comarca baixa hoxe o número total de casos activos de coronavirus ata os 163, pola baixada que se produciu no Carballiño e en menor medida noutros concellos. Nesta vila hoxe os datos baixan e o fan ata os 102, 2 casos activos menos ca onte. Se nos fixamos nos novos contaxios producidos nos últimos 14 días, a cifra tamén baixa con respecto a que tiñamos onte. Hoxe,
Contamos 100 casos nos últimos 14 días e unha xornada máis para atrás contábamos 106. O seguinte concello da comarca con máis casos é o de Maside, que baixa hoxe dos 25 aos 23 contaxiados. San Cristovo de Cea mantén os 17 contaxios e despois Boborás, que mantén 11 casos dende o pasado venres. San Amaro baixou ata os 2 contaxiados. Punsín subiu pola contra dos 6 aos 8 casos activos. Piñor baixou para non contar hoxe con ningún caso activo e unirse a Beariz e o Irixo, que se manteñen libres de coronavirus. Leiro estanca hoxe o seu bo ritmo de baixada e mantén os 26 casos activos de coronavirus que tiña onte. Pola contra, Ribadavia rexistra unha importante baixada con 8 casos menos, dos 26 aos 18. O brote declarado no xeriátrico de Leiro, que afectaba a case todos os residentes e traballadores, descende a bo ritmo nos últimos días. O número de afectados no concello, con especial incidencia neste brote, mantén os 26 casos activos, a mesma cifra que onte, aínda que compre recordar que se chegou a superar os 80 casos. Ribadavia presenta hoxe 18 casos activos, 8 menos ca na xornada de onte, que rexistraba 26. O concello de Melón baixa dos 7 aos 5 contaxiados. Avión baixa tamén dos 8 aos 6 casos activos e Beade segue con 5 casos de coronavirus. Cenlle mantén 4 casos e Arnoia 3. Carballeda de Avia suma hoxe 2 contaxios e Castrelo de Miño ten un caso activo. Cortegada é o único concello desta comarca que está libre de coronavirus. Galicia rexistra hoxe 489 novos contaxios de coronavirus, unha cifra moi similar á que rexistrábamos onte e que amosa unha clara tendencia baixa dos novos contaxios. Nas últimas 24 horas, a comunidade galega conta con 489 positivos novos de coronavirus, facendo que, restadas as altas, os datos totais pasen os 18.452, baixando a cifra en preto de 800 casos dende onte. A pesar de que estas cifras amosan recuperación, a preocupación segue estando nos hospitais, aínda que hoxe melloran as cifras. A presión asistencial descendeu, hoxe hai 6 persoas menos nas unidades de cuidados intensivos ata as 248 e temos 33 ingresados menos nos hospitais ata os 1030. Na área sanitaria de Ourense, Verín e o Barco de Valdeorra rexistrase unha nova xornada con cifras moi esperanzadoras. Contamos con 51 casos novos e, restadas as altas, a cifra baixa con respecto a onte en 105 casos, a maior baixada das últimas semanas, o que fai unha cifra total de 1.991 casos na provincia. Os hospitais hoxe amosan certa preocupación na unidade de críticos, aínda que están estables en planta. Temos 10 persoas menos hospitalizadas nos 3 hospitais da provincia ata as 151 e mantemos as mesmas 20 persoas nas unidades de cuidados intensivos. O Comité Clínico reuníase esta tarde para valorar a evolución da pandemia do coronavirus en Galicia. O presidente da Xunta non prevé cambios nas restricións para esta semana. O Comité Clínico reuniuse como cada semana este martes para analizar a evolución da pandemia en Galicia, onde se rexistra dende fai varios días unha tendencia descendente dos casos activos e os contaxios, pero non na presión asistencial nas UCIs. O presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo, avanzou que esta semana descartase ampliar as restricións ou avaliar as que están vixentes na actualidade ata o vindeiro día 17. Feijóo asegurou que ve posible que para a próxima semana se poida efectuar algún alivio nestas medidas. Noelia Rodríguez vai a ser a vindeira alcaldesa socialista en Ribadavia. O seu predecesor, Nacho Gómez, así como o secretario xeral do Partido Socialista, Rafael Villarino, arroupárona na presentación desta mesma mañá.
O lugar que eu vou a liderar é para min unha honra, xa que serei a primeira muller na historia de Ribadavia que vai a ser alcaldesa e que sexa baixo as siglas do Partido Socialista, pois o meu partido que defende a igualdade entre homes e mulleres, pois me enche máis de orgullo e me emociona. Isto permitirame loitar contra a desigualdade entre homes e mulleres e romper estes teitos de cristal que aínda existen. Demostrar que as mulleres tamén somos capaces de facelo igual ou mellor que os homes, algo que o PSOE sempre defendeu e creo firmemente no meu partido. O PSDG-PSOE e Ribeirón Común presentaron onte por rexistro unha moción de censura contra o alcalde César Manuel Fernández Gil. O próximo 23 de febreiro celebrarase o pleno extraordinario no que se aprobará este novo goberno. A proposta de ambos é que a concelleira socialista Noelia Rodríguez asuma a alcaldía, sendo a tenente de alcalde Paula Rodríguez de Ribeirón Común. Deste xeito, ambas formacións apostan por un goberno de cambio, progreso e feminista e remarcan que se tratará do primeiro goberno municipal da historia de Ribadavia que estea encabezado por mulleres. A futura alcaldesa anunciou hoxe algúns dos proxectos iniciais. Contou cun equipo de persoas neste grupo de esquerdas que coñecemos Ribadavia. Estamos dispostos e dispostas a traballar e a adoptar medidas urxentes contra esta crise sanitaria na terceira onda que estamos a padecer da COVID-19. A primeira medida que imos a tomar é a de crear unha comisión de seguimento da COVID-19 para manter informados a todos os grupos, a veciñanza e protexer a súa integridade. Estamos elaborando xa, traballando nuns orzamentos sociais, é necesario sacalos adiante e aprobalos, xa que fixeron mella na poboación en moitos sectores como son a hostalaría, o sector vitivinícola que é o motor do Ribeiro, o comercio, os autónomos e as persoas afectadas por esta crise que quedaron sen traballo. Como non pode ser de outro xeito, reforzaremos os servicios sociais, o servicio de axuda no fogar e, por suposto, blindar a saúde dos nosos maiores do asilo Nosa Señora dos Anxos e das súas coidadoras e coidadores. Loitaremos por acadar investimentos que Ribadavia deixe de ser a gran esquecida por parte das institucións e para elo desexo contar coa colaboración de administracións como a Xunta de Galicia e a Deputación de Ourense. Esta mañá, a sede do Partido Socialista de Ourense acolleu a primeira rolda de prensa deste novo proxecto, na que Noelia Rodríguez estivo acompañada polo secretario xeral Rafael Villarino, que anunciou o que suporá que Ribadavia teña a súa primeira alcaldesa. As forzas progresistas, que son claramente maioritarias neste Concello, novamente volven a gobernar, e ademais cun feito especial, vamos ter unha alcaldesa por primeira vez en Ribadavia, un feito extremadamente positivo porque é un cambio radical con respecto ao que intentaba facer o Partido Popular. Nos sentímonos moi alegres, foi un pacto que tardou en xestarse, pero foi un pacto que por fin se levou á práctica ante a insostible situación de un Concello que nin foi capaz de ter orzamentos, que non trouxo ningunha inversión de relevancia, que non tiña claramente ningún espírito para facelo progresar e traer esperanza, sobre todo nestas épocas de COVID. Neste encontro, ante a prensa, tamén estivo ata o agora portavoz do Partido Socialista en Ribadavia, Nacho Gómez, que amosou o seu total apoio á futura alcaldesa. Gómez tamén se referiu ás motivacións de levar a cabo este acordo, asegurando que, entre outros motivos, está o dos orzamentos que o Partido Popular aínda non levou ao pleno. Unha satisfacción, polo tanto, para os socialistas de Ribadavia ter a primeira alcaldesa da vila e que sexa unha muller e que sexa socialista, pois é unha honra. Neso nos vamos a basear dende un principio como organización política, non? Nós, nese sentido, pois estamos tremendamente satisfeitos co que chegamos a cadar, que tamén hai que dicilo, e non é ningún segredo, non son cousas fáciles. A indignación do Grupo Socialista era sempre nos foros que lle correspondía.
E sempre estábamos avisando. E sempre lle estábamos dicindo, dende maio, que foi cando aprobou os outros orzamentos, que había que facer uns orzamentos urxentes xa, pola situación en que estábamos. E a realidade é que non solamente non nos fixo, sino que se nos tomaba o pelo sistemáticamente hasta o último pleno do xoves pasado, onde dixo que este lunes pasado se nos iba a entregar o borrador. Pois a día de hoxe non temos nin siquiera borrador de orzamentos, a día de onte. Entón, decimos isto para que quede moi claro ante a opinión pública que podía haber moitas máis razóns, que o Partido Socialista foi quen de levar os orzamentos naquel momento, e conmigo de alcalde, e con Noé neste caso que tamén era concelleira, fomos quen de levar os orzamentos, e o Partido Popular, en ningún dos anos que nós estuvemos gobernando, aprobou esos orzamentos nin axudou a aprobalos, con un goberno, como dicen eles, tamén en minoría. E que ocorriu? Pois ocorriu que o Partido Popular o que intentou é desaloxarnos do goberno. E, ademais, pactando cos que ahora dice que son o demo, os populistas, bueno, todo eso que xa sabemos que dice o Partido Popular. Que antítesis do que o Partido Popular dice que é. Pois isto é o que intentou. E seguimos a falar de Ribadavia, pero agora dunha cuestión ben diferente. O Bloque Nacionalista Galego deste Concello critica que a promoción dos viños fora da Unión Europea non favoreza a promoción dos viños do Ribeiro. No día de onte publicáronse no Diario Oficial de Galicia as últimas axudas concedidas pola Xunta para a promoción do sector vitivinícola en países terceiros fora da Unión Europea. O sector do viño tamén atravesa unha etapa crítica, especialmente no Ribeiro, así o aseguran dende o Bloque Nacionalista Galego, remarcando que dependentemente en gran medida pola hostalería. Ademais, son as pequenas adegas, os colleiteiros, quen se atopan nunha peor situación ou ter máis dificultades para diversificar a súa produción. Dende o Bloque Nacionalista Galego critican que este reparto deixe fora a promoción do Ribeiro. Aseguran que o Consello Regulador da Denominación de Orixe Rías Baixas e 3 adegas máis copan o 72% dos fondos totais concedidos. Concentran o 96% do 1.342.000 euros outorgados. Por último, aseguran que os máis de 44.600 euros que se reparten a adegas do Ribeiro supoñen só un 3% do total, indo a parar a adegas da Ribeira Sacra máis de 13.000 euros ou 1% das axudas totais. A Xunta de Galicia destina máis de 73.000 euros para o arranxo de infraestructuras rurais no concello de Castrelo de Miño. O conselleiro de Medio Rural, José González, acompañado do delegado territorial da Xunta en Ourense, Gabriel Alén, mantivo unha xuntanza de traballo co alcalde de Castrelo de Miño, Abelino Pazos, para coñecer de primeira man as necesidades e demandas dos veciños deste municipio relativas ao agro. Neste senso, ambos dirixentes fixeron balance da contía destinada á mellora das infraestructuras rurais, que ascende a algo máis de 73.000 euros entre os anos 2020 e este 2021. Así, foi aprobada a obra de asfaltado de camiños nos núcleos da Bouza e Ramirás dentro do Plan de Infraestructuras Rurais do pasado ano, unhas actuacións que se levarán a cabo ao longo deste exercicio. Doutra banda, o titular de Medio Rural lembrou que no Plan Marco de Camiños Municipais de Acceso a Parcelas Agrícolas 2021-2022, o Concello de Castrelo de Miño ten axudicada unha contía de 33.500 euros. O Centro Comercial Aberto lanza a campaña Namórate no Carballiño, facendo envíos gratuitos a toda a comarca.
A campaña de San Valentín do Centro Comercial Aberto xa está en marcha baixo o nome Namórate no Carballiño. Dende a agrupación pretenden fomentar as compras no comercio local cunha promoción que estará activa durante esta semana e que consiste en que as compras con envío dentro da comarca e feitas nos establecementos asociados serán gratuitas e poderán recibirse o propio Día dos Namorados. Deste xeito, facilitan que todas estas compras se fagan ou en tenda física ou de xeito online ou en cargas por teléfono. Ademais, nas redes sociais do Centro Comercial Aberto, numerosos comercios anuncian ofertas para esta data tan especial, como cestas ou ideas orixinais para facer o agasallo perfecto. Asdifica solicita ao Concello do Carballiño a cesión dun local para poder mellorar os servizos que ofrece aos seus socios. Dende a directiva de Asdifica, a Asociación de Persoas con Discapacidade Física e Orgánica do Carballiño e Comarca, veñen de emitir un comunicado pedindo ao Concello a cesión dun espazo para que teñen unha partida importante destinada ao seu acondicionamento. A asociación leva moito tempo en tratos co Concello para a cesión dun local no que poder asentar as actividades de xeito estable e apuntan a que lles foron cedidos espazos na estación de autobuses, nas casas da estación do ferrocarril, na Casa do Pobo, na fábrica de papel ou na praza Juan Corral Pajariño, pero que a día de hoxe non se concretou ningunha das opcións, por iso piden que se tome unha decisión canto antes. Lembran que prestan servizo a preto de 100 usuarios e que durante este último ano se fixo un esforzo importante para desenvolver actividades nun local situado no segundo andar da Casa Consistorial, cedido por un grupo político da corporación. Hoxe no noso espazo de entrevistas a Cotío con María Muleiro rematamos a rolda de contactos cos voceiros dos principais partidos para facer un balance da situación actual do Carballiño. Hoxe foi a quenda de Adolfo Nogueira, de Espazo Común. Hai uns días, o alcalde do Concello do Carballiño acudía ao noso plató para facer unha valoración xeral da primeira sesión plenaria do ano. Neste intre político, hai no Concello varios temas que contrapoñen o Goberno e a oposición. Tanto estes puntos de confrontación como os presupostos deste ano serán os protagonistas das próximas entrevistas en este espazo de Acotío. O primeiro en dar comezo a esta rolda de opinións foi Ricardo Perea, o voceiro do Partido Popular, seguido de Sofía García, voceira do Bloque Nacionalista Galego, e hoxe remata esta rolda Adolfo Nogueira, voceiro de Espazo Común. O principal punto de desencontro co Goberno son as axudas do coronavirus, das que se está a discutir como se porá en marcha a segunda convocatoria. Non é suficiente, evidentemente o que está mal feito de atrás xa está, non será porque non avisáramos, é dicir, levamos, e aí está a hemeroteca, é moi fácil de consultar hoxe en día en internet, levamos dicindo dende o mes de maio que estas bases eran injustas, que deixaban a moita xente fora, fomos poñendo en riba da mesa según fomos detectando, sobre todo, María, porque se dirixían a nós os propios afectados, comerciantes que xa non, ou hostaleiros que xa non presentaron a súa solicitude porque xa se sabían fora de plano. Non é de recibo que cando estamos falando deste contexto no que a xente está pasando tan mal, se fagan unhas bases, se compren unhas fotocopias que despois se convirten nunhas bases nas que se queda máis xente fora da que está dentro. Se hai vontade de axudar, o que fai esas bases ten que dar facilidades, non poñer trabas, pois a realidade é que da primeira fase na que tiñamos acordados 360.000 euros, a día de hoxe hai dados 142.000. A realidade é que de 1.400 autónomos que había no Carballiño no mes de marzo, cando comeza a pandemia, cobraron axudas 140. Outro dos puntos de confrontación de Espazo Común co Goberno local é a última actuación na Rúa da Rega. Fai 3 anos consensuouse a colocación dun volardo para o acceso de únicamente residentes. E nas últimas semanas optouse pola colocación de macetas e bancos prohibindo o estacionamento. Cos veciños da Rúa Rega hubo unha reunión, ainda participei como membro do Goberno, na que tamén estaba o alcalde, pois, a 2 anos e pico, tal vez 3. E ali tomáronse uns acordos. Hai un problema co acceso de vehículos, ali hai un supermercado e demais, e sempre había complicacións nesa rúa. Entonces decidimos reunirnos con todos os veciños e tomar unha decisión entre todos. Chegouse a un acordo e así se fixo. Eu aínda me deu tempo, antes de que me deran a couce, aínda me deu tempo de
poñer o de deixar posto o pivote automático, só quedaba entregarlle os mandos aos residentes nese lugar e non habría maior problema. Agora, curiosamente, sen falar con ningún veciño, sen falar con ninguén, o goberno decidiu cambiar o sistema, colocou na parte final da rúa unhas macetas e unhos bancos que impiden o acceso, dificultan o acceso incluso dun vehículo, dunha ambulancia. Despois moverono, pero o primeiro día incluso non pasaba un camión de bombeiros se houbera un incendio, o cal é unha temeridade, denota unha incapacidade, porque non se pode decir de outra maneira, importante a hora de tomar decisións. Non. Hoxe, 9 de febreiro, é o Día Mundial da Muller Médica. Esta data foi creada coa finalidade de render especial tributo á doutora de orixe inglés Elizabeth Blackwell por ser a primeira muller no mundo en recibir o título en Estados Unidos e logo poder exercer a profesión para o beneficio da humanidade. Dedicouse á ensinanza, pero pouco despois de que unha amiga enfermara, comezou a interesarse pola medicina despois de moitos intentos para que aceptaran nalgunha universidade. Finalmente logrou o seu obxectivo e marcou un punto de inicio para todas as mulleres que tamén quixeron dedicarse á medicina. O Arenteiro vai a xogar mañá mércores de novo no campo da Regueiriña e neste caso vai a ser fronte ao Arosa. O Arenteiro, líder indiscutible e que sumou 3 puntos máis o pasado domingo, volve ao campo local de Barbantes mañá a causa novamente das condicións provocadas polas filtracións de auga no Espiñedo. Neste caso, o encontro será fronte ao Arosa ás 4:30 da tarde. O partido poderá seguirse de xeito online a través da canle de YouTube do Club Deportivo Arenteiro. Mañá mércores teremos unha xornada máis tranquila. De feito, nas horas centrais da xornada teremos sol, únicamente con algún pequeno intervalo nuboso. Aínda así, tanto a primeira como a última hora de mañá mércores no Carballiño, os ceos estarán máis anubrados e teremos precipitacións febles. Temperaturas que serán algo máis baixas as mínimas, en torno a 5 graus, e máis altas as máximas, chegaremos aos 12 graus de temperatura. Mañá mércores teremos unha xornada moi similar a de Carballiño, porque tamén comezaremos o día cos ceos anubrados e con precipitacións febles, tamén os remataremos así, pero na parte central da xornada, as horas de sol, vai a lucir o sol, únicamente con algo de néboa a primeira hora e algún intervalo nuboso a última hora da tarde. As temperaturas mínimas vanse manter nos 7 graus, as máximas subirán aos 14 graus de temperatura. Os vindeiros días imos alternar xornadas con intervalos nubosos, xornadas con precipitacións. Vai a ser un tempo bastante cambiante despois de abandonar a borrasca que tivemos hoxe con esa alerta amarela que xa nos anunciaba esas intensas choivas que tivemos dende a pasada noite no Carballiño. Agora lles deixamos co programa de entrevistas de María Moleiro. A cotío, neste caso, vai nos acompañar Adolfo Nogueira, voceiro de Espazo Común. Se queren seguir estando informados, como sempre, poden atopar toda a información da nosa contorna na páxina web www.badalnovas.com ou tamén na nosa páxina de Facebook. Que pasen unha moi boa noite, cóidense e ata mañá.